Lugo e de Ourense. Cando falamos do país, moitas veces parece que só hai este eixo atlántico, porque tamén parece que a autopista nos leva dun lado a outro e esquecemos tamén todos estes outros territorios, e dai nace a Rede Aldear. Entón, Miquel vai nos comentar o traballo que está facendo a rede tamén para cohesionar ou axudarse mutuamente entre os diferentes proxectos que forman parte da rede. E logo despois falamos con Natalia Balseiro. Natalia Balseiro é investigadora, comisaria, ademais interesante porque ela tamén estivo parte en áreas tamén de goberno, entonces tamén ten ese perfil, en goberno municipal, entonces tamén ten ese perfil de coñecer as dificultades que tamén hai nas propias administracións, a vez que tamén polo seu propio traballo de freelance, e actualmente tamén mediadora dun proxecto en torno aos montes veciñais en Couso, gracias a este proxecto europeo que vos decíamos, que desenvolveu concomitantes, que logo nada, ela xa nos conta. Entón, eso, intentamos os 20 minutos cada un, ¿no? Sí. Venga, así a ver se nos dá tamén un poquito máis debate, e logo xa temos a comida que en breve chega, pero veña, vamos. Yo creo que voy a ser... Yo creo que voy a ser un pouco máis breve porque había calculado un vídeo. Disculpade que non falo en galego. Me siento mal porque soy el primero que no va a hablar en gallego, pero bueno, llevo poco tiempo aquí, 4 años, bueno, 6, y tengo mucho respeto como para lanzarme a hablar en gallego. Bueno, la Red de Aldear se comenzó a formar informalmente, digamos, con unas reuniones, creo que fue en el 2018, ¿verdad? 2018. En el 2019 ya hubo otras reuniones ya un poco más formales en las que se habló de la posibilidad de formarse como una asociación, como bien ha dicho Fran, una asociación de asociaciones, pero donde también están cooperativas como Utonía y pues autónomos como yo, ¿no? En 2019 se comenzaron a hacer estos primeros impulsos para hablar de hacerse asociación, pero no fue hasta el 2020 ya que se hicieron las primeras reuniones para empezar a tratar los estatutos y todo el papeleo de hacerse asociación. Fuimos en esa primera asociación 14 estructuras distintas, ¿no? Y muy distintas en realidad, que llevábamos proyectos socioculturales y de mediación, de literatura, de cine, de danza, de teatro, de música, proyectos ambientales y ecológicos, ecosostenibles, siempre conexión con la naturaleza y recuperación de oficios, pedagogía, salud y bienestar. Pero sobre todo eso, de conexión y de respeto hacia la naturaleza. Estaban hechos por gente que vivíamos en lo rural y que teníamos un proyecto desde dentro. De alguna manera queríamos también descentralizar la cultura de la urbe, o lo que vendría a ser de otra manera, centralizarla en lo rural, ¿no? Estas 14 estructuras están esparcidas, bueno, aquí hay un vídeo que no va a salir, están esparcidas en las provincias de Lugo y Ourense. Claro, se eligió que fueran las provincias de Lugo y Ourense porque culturalmente están más, vamos a decir, entre comillas, castigadas que lo que puede ser La Coruña o Pontevedra. Y porque había muchos espacios culturales que se estaban creando, pues casi como desde este minifundio, ¿no? Las tres principales características de la Red Aldear es que sea un proyecto en cualquiera de sus formas, que el núcleo urbano donde se desarrolla tenga menos de 200 habitantes y que sea una actividad con un mínimo de 9 meses activa al año. Bueno, aquí están, hay más de las 14 que empezamos, ¿no? Voy a hablar un poco así bastante grosso modo. En el vídeo estaban un poco más presentadas también, ¿no? Había gente que hablaba de su propia estructura, ¿no? Entonces, The Foundry es un espacio autoorganizado y sin ánimo de lucro para artistas, escritores, artesanos y otros creadores. Está situado en una aldea abandonada en Lugo, en el norte de Lugo, ¿no? Entonces, ofrecen también residencias, la gente va a vivir, va a compartir y sobre todo se autogestionan. Ellos comparten mucho pues, el vivir día a día. Tienen también un foco de conexión
con la gente que vive allí, no solamente por esa aldea abandonada, sino por los que están alrededor. Pero bueno, muchas veces funciona mejor que otras y en cuanto a la participación, ¿no? Sérmolos es una asociación con una larga trayectoria de trabajo desde y para lo rural, con escuelas de música y danza tradicional. Se destaca también su labor editorial, el Festival de Pardiñas y el legado de Díaz Castro. Casa do Río es una asociación sin ánimo de lucro creada por el artista David Salvado para la recuperación de la cultura y de la tradición cultural a través de la música y otras actividades culturales. La Casa Quintós como centro cultural, pero sobre todo un espacio de experimentación, de desenvolvimiento rural que quiere fusionarse con un entorno a través de la agricultura, la ganadería y el patrimonio, pero también de la autosuficiencia y la sostenibilidad. Pretende ser dinamizador de otro tipo de iniciativas sociocomunitarias. Entonces, esto aquí también volvemos un poco al legado que puede hacer que se presente un proyecto, que ese proyecto ya funcione y ver si eso también sirve un poco de punto de partida para que se creen otro tipo de proyectos. Luego también está la Fundación Uxío Novoneira, que es bueno, donde fue la vivienda familiar, se transformó en museo, en espacio cultural activo. Cinema Pallariso, que también es una de las estructuras desde el principio, creo que fue ahí incluso la primera reunión, que es un proyecto cultural medioambiental y de solidaridad promovido por Anso Moure. Bueno, Sacra Experience, que tenemos aquí a Carlota, que si acaso luego hay alguna pregunta también la puede contestar ella, que está en Pincelo, en Chantada. Tiene un festival de cine, música, danza, formación, vino y cultura. Sacra Forma, que es una formación para adultos, y Sacra Cinema, como un taller de formación para los más pequeños. Luego está Casa Bella, también en Amiadoso, que es también una aldea muy pequeñita, que es un espacio que han creado Nuria y Rubén, donde generalmente también se hacen residencias artísticas, sobre todo de creación, pero también mucho de experimentación. También se dan ahí cursos de formación y Casa Bella tiene un contacto muy directo con la gente que vive allí. Incluso tienen también unas actividades que se han creado semanales de clases de danza para las señoras del pueblo, ¿no? Luego también está SIL Producciones Artes en Movimiento, que es a la que yo represento, que está en una aldea que se llama Armariz, en el concello de Nogueira Ramuín, y ahí también, desde ahí dentro, estoy también creando actividades un poco como el proyecto que tienen mis compañeras Marcia e Isabela, ¿no? Pero desde dentro y muchísimo más paso a paso, porque sí que está claro que, a ver, yo vengo de una ciudad, ¿no? Y he venido a un pueblo, entonces, claro, tampoco voy a imponer el ritmo y las actividades que yo tenía, sino que me tengo que adaptar, tengo que tener también mi tiempo de adaptación y luego ver qué es lo que puedo proponer y cómo responden también, ¿no? Entonces, ahora sí que después de 4 años viviendo allí, he lanzado un grupo de danza para mujeres, al que vienen 12 mujeres, de las cuales había 2, por cierto, que no se hablaban. Y ahora están bailando juntas, ¿no? Entonces, claro, todo este tipo de proyectos culturales también tienen su lado terapéutico, aunque sea indirecto, ¿no? Y tiene una repercusión que en realidad yo veo que, o sea, mi propia experiencia veo que nos hace mejores personas, más tolerantes y de alguna manera también más abiertos, ¿no? Muchas veces tenemos, sobre todo si la gente que vive allá en el pueblo, cuando nosotros llegamos, mi pareja me decía, es que no digas que somos pareja. Yo decía, ¿pero por qué? Si alguien tiene un problema con el que seamos 2 hombres que vivimos aquí juntos, pues bueno, ya se lo trabajará, pero o sea, vamos a intentar también normalizar un poco la situación, ¿no? Y yo creo que estas cosas son importantes también. Para mí, la estructura SIL Producciones Artes en Movimiento tiene que ser un lugar seguro para el colectivo LGTBIQ+, porque es algo que me parece esencial. Y también para otro tipo de colectivos que tienen distintas capacidades y que tienen distintos cuerpos y que también se pueden considerar bailarines, ¿no? Luego, Autonía también es una parte muy importante de la red, que ya se ha presentado antes. Y luego también está Arca de Noé, Ruralismo. O sea, somos muchas estructuras muy distintas, pero que confluimos sobre todo en esta red para conocernos y para trabajar juntos también.
últimos proyectos que hemos hecho, ¿no? Uno de ellos ha sido este Aldearmos, que fue también una cosa bastante rápida, ¿no? En el momento dado se dijo, ¿nos presentamos? No nos presentamos, sí, pero si no siquiera sabemos cómo funcionamos, bueno, venga, vamos. Y en un par de semanas presentamos un proyecto a GADIC, estos de Territorio Cultura, la primera edición, y conseguimos la ayuda, son fondos europeos, Next Generation, y hicimos una serie de actividades o acciones que le llamamos Aldearmos, ¿no? Conseguimos el apoyo del campus de Orense, porque claro, para este tipo de ayudas pues tiene que haber un 70%, tiene que haber un 30% de aportación propia o de aportación de otra entidad. Entonces, a través de Óscar, de Ruralismo, Óscar Peñín, conseguimos esta ayuda del campus de Orense. Se crearon varios puntos. Uno de ellos era Aldear Acompaña, que tenía una oficina móvil de apoyo para proyectos. Luego estaba la idea de estas itinerancias, porque claro, muchos de nosotros somos artistas que ya hacemos nuestro propio trabajo allí donde vivimos, pero bueno, normalmente en otros sitios porque tenemos contratos y tenemos contactos todavía que van funcionando, ¿no? Entonces, esta idea de las itinerancias era que fuéramos fuera de nuestro propio espacio para hacer aquella actividad artística que normalmente hacemos en nuestro espacio, pero que la hiciéramos en otro espacio, ¿no? Por eso que itineráramos entre nosotros mismos, ¿no? Se hizo también un encuentro de emprendimiento, Aldear na Escola, que también ha hablado Araceli, que se hicieron 18 jornadas en 6 coles rurales, y Aldear Campus Auga, que era una programación de conferencias científicas de investigadores en contextos no académicos, porque también eso es importante, que no solamente artistas, agentes culturales y académicos trabajen juntos, sino que eso también sea compartido con el público, no solamente un espectáculo en el que aplaudimos y nos largamos, sino que realmente que haya una reflexión académica en torno a una actividad concreta. Y bueno, eso es todo. El futuro no sabemos lo que nos va a deparar, porque también hemos decidido, en la última reunión que tuvimos, que fue hace un mes, creo, sí que nos planteamos la eficacia o la necesidad de que una red de este tipo entre en el tópico de pedir una subvención y hacer una actividad, pedir otra subvención y hacer una actividad. O sea, el ser autosostenibles, el ser ecosostenibles, hay todo un discurso ahí que, pues bueno, unas más y otras menos, pero tenemos que buscar el equilibrio y saber por dónde queremos ir y por dónde podemos ir. Si somos conscientes de que vamos a pedir una ayuda para hacer un proyecto concreto y que ese proyecto tenga su visibilidad y tenga su resonancia, lo podemos hacer, pero si queremos ser conscientes también de que queremos lanzar algún proyecto sin un apoyo económico, siguiendo haciendo el trabajo que hacemos, que viene a ser completamente altruista, pues que también sepamos que lo podemos hacer y que somos totalmente... que es totalmente valable, incluso igual, aunque tenga menos resonancia por los medios de comunicación o por la cantidad de público al que vayamos, que va a tener una repercusión que para nosotros mismos va a ser muy valedera. Y creo que eso es todo. Sí, ya está. ¿Quieres pasar aquí? Aquí. Ah, vale, super, gracias. Bueno, pues moi bo día a todas e todos. Parabéns á Diputación por organizar este ciclo de xornadas que creo que xa leva tempo facendo e que creo que son esenciais nos tempos que corren. E tamén moi agradecida a Fran polo convite. Eu veño a presentar este proxecto de Art Living Lab for Sustainability en sustitución de a rede de Carrascan, que creo que é unha mágoa que non puderan estar aquí, porque a verdade é que é un proxecto ben interesante que vos convido igualmente a ver. E antes de nada pedirvos disculpas porque casi non tiven tempo ni de facer esta presentación. Antes de entrar en esta presentación, me gustaría comentar algunhas cousas ao redor do que xurdiu no
no debate e na conversa de antes. Porque, bueno, eu son xestora cultural, mediadora, investigadora e curadora, como vos comentaba Fran, e o meu corazón está un pouco dividido entre ser unha persona que traballo desde o campo de independiente, pero tamén dende a administración pública durante un montón de tempo. E co que comentaba antes Carlos, que me parece un tema moi relevante, no, de que pegada deixamos, que pasa, no? Cando deixan de suceder cousas nos territorios unha vez que facemos os proxectos. Para min a experiencia máis bonita que tive na miña vida foi en San Sadurniño, que foi o meu primeiro traballo, e o meu concello. Foi un proxecto con un grupo de mulleres a través da danza, con unha coreógrafa de Ferrol, que Mané me encantou escoitar decir tantas veces Ferrol en tan pouco tempo. Eu son moi proferrolana. Con un grupo de mulleres que estivemos, para poder chegar a elas, fomos porta a porta, casa por casa. Eran mulleres que solo salían de casa en ese momento pues, para ir á misa, para ir ao cementerio ou para ir ao médico. Entón, a través deste proceso, con unha coreógrafa de un ano, aquí están os tempos, que falábamos antes que un dos elementos críticos, durante unha intervención dun ano a través do corpo, e dunha produción de danza que se fixo o ano seguinte, tendo en conta un pouco os elementos comuns das vidas destas mulleres, dicir, que imaxes hai na vida de mulleres de entre 60 e 80 anos que son comuns e cales son os movementos comuns destas mulleres, cambioulle esa vida. É dicir, eran unhas mulleres que de repente empezaron a alugar un taxi para ir ao teatro, cando había teatros domingos. Mulleres que empezaron a quedar no centro social da súa parroquia, que son pequenos locais sin calefacción e sin prácticamente medios, para escribir poesía, para celebrar os cumpleanos, para o que fora, para falar das súas cousas, da violencia que tiñan na casa, que tamén foi un proceso que xurdiu. E todavía hoxe, que aínda pouco estive no Chanfaina Lab con Manolo González, pois algunhas destas mulleres son as protagonistas dese fermoso proxecto que ten o Chanfaina Lab vinculado da Horta de San Sadurniño, no? Pois son algunhas destas mulleres. Entón, eu creo que todo o que contachedes hoxe, que é superinteresante, sempre queda pegada, e estas son as persoas que tamén tecen rede, no? Falando de redes, as persoas conforman as redes, é dicir, todas as aprendizaxes e as experiencias de vida que todas nós traspasamos e atravesamos cando facemos este tipo de proxectos que se están plantexando dende todas estas iniciativas, eu creo que as encarnamos, as vivimos, pero tamén logo as traducimos en outras formas de vida, en outras formas de relación e en facer dende outros lugares. Entón, en ese sentido, creo que as políticas do tempo, como alguén decía antes, son moi relevantes e o financiamento tamén para todas estas fases dos proxectos, máis longos e con máis continuidade son necesarios. Entón, bueno, este proxecto que en realidade me vas a permitir que diga que ten moita responsabilidade de que fora financiado por Europa Fran Quiroga, é un proxecto que foi moi valorado pola Comisión Europea, é o proxecto Art Living Lab for Sustainability, que está impulsado por concomitentes e está feito en colaboración con outros dos países, con Francia e con Bélxica. Obviamente estamos en un marco político internacional que si queremos facer proxectos con certa envergadura temos que estar en ese marco, nos guste ou nos guste, creo que ahora estamos en un momento que non nos gusta ese marco internacional europeo, estamos en un duro momento onde pertencer a Europa está sendo, creo que, moi cuestionable. E este marco político nos trae o Pacto Verde Europeo, nos trae os ODS e, como sabedes, os ODS, os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, deixaron fora a cultura. É por iso que a presidenta da Comisión lanza este proxecto da nova House Europea como unha ferramenta que o que fai é usar a cultura como unha ferramenta transversal de innovación social e cultural para operar e intentar transformar os sistemas productivos, os territorios e as comunidades. É dicir, como unha ferramenta, non tanto como unha finalidade en sí mesma, que tamén, sino tamén como unha ferramenta de transformación e incidencia social. Isto é un marco político, un mandato europeo, que evidentemente podemos ser moi críticos con el e debemos selo. Entón, ao final, concomitentes é unha rede de persoas, mediadoras, que se centra en unha metodoloxía que ideou unha artista belga, François Hersch, aló polos anos 90,
e que hoxe en día ten producido máis de 500 obras de arte en todos estes países, en Francia, en Bélxica, en Alemania, en Italia e tamén aquí en España. Para iso sirven as redes tamén, no? Para cando hai unha metodoloxía, un procedimento, un diseño dun proceso, como se pode transferir este coñecimento, no? Ahora falaba Miquel de facer proxectos entre as estructuras que conforman as redes. Eu sou moi partidaria de compartir coñecimento. Quero dicir, creo que hoxe en día, antes comentabas, cando a mí me tocou estar nunha institución pública, fomos quen de sacar moitos proxectos adiante gracias a outros compañeiros de outras institucións públicas. Gracias a funcionarias e funcionarios que nos permitiron, pois porque tiñan máis recursos e máis medios, traspasar pregos, coñecimento, horas e horas de traballo cos funcionarios de outros concellos. Quer dizer, esta ferramenta que non é outra que chamar a alguén que xa fixo algo antes que a ti para que te diga como se fai, cales son os erros que houbo polo camiño, para que ti podas adiantar moitísimo o teu traballo e de alguna maneira é unha ferramenta de sostenibilidade tamén, no? Dos tempos e é tamén interesante. Entón, en este sentido, o vídeo non o podemos poñer, non? Bueno, pois, concomitentes o que é unha produtora de arte, que o que plantexa é que, en lugar de ser unha institución, que é o que pasa habitualmente, a que encarga unha obra artística pois para un museo, para un centro cultural, para un centro cívico, para unha exposición ou para o proxecto que considere, son grupos de ciudadanos, son colectivos de personas que por un interés determinado deciden abrir un proceso de mediación para plantexar, pois, con un desexo común, un obxectivo, un problema, invitar a un artista para que contribuya a mellorar esa situación, a cumprir ese obxectivo, a atravesar ese proceso. Entón, concomitente se basa basicamente en esta metodoloxía. Estos son as estructuras asociadas a este proxecto europeo. E, bueno, de alguna maneira o que se pretende é, a través destas intervencións, destos procesos de mediación que se están vivindo e que se están desenvolvendo xa dende principios deste ano en estos tres territorios, en Francia, en Bélxica e aquí en Galicia, como vos comentaba antes Fran, se está desenvolvendo en Gondomar, nos montes comunais de Couso. O que se pretende é desenvolver un proceso de mediación. Vou utilizar o caso de Couso como exemplo para trasladarvos un pouco como é este proceso. Hai un primeiro proceso de investigación e de mediación donde nos reunimos con esa comunidade, con esos, en este caso son os veciños e veciñas que conforman a comunidade de Montes de Couso, son 84 persoas. Para a miña sorpresa hai bastante xente nova e hai bastantes mulleres. E o que tratamos de atravesar con eles é un proceso de pensamento, de indagación e de investigación e de coñecemento do territorio, pero sobre todo de que necesitan, que queren facer, que necesitan mellorar, en que, o sea, a donde queren dirixir este proceso e este espazo, ¿no? que se abre para eles en este momento. Aí se abren moitas expectativas tamén, non? O sea, non sei se o comentabades antes, pero en estos procesos de mediación, donde no meu caso estou traballando pois, a veces con 40 persoas, hai outros proxectos de concomitentes pois, que teñen un grupo ou colectivos moito máis pequenos, de 6, de 10, en este caso un grupo moi amplio e que oscila e varía pois, en cada unha das xuntanzas que facemos. E utilizamos diferentes metodoloxías de traballo para poder chegar, ir avanzando a cara a un lugar que, como decía, é unha incerteza, non sabemos cal é, e vamos avanzando según pasan as sesións en base ao que vai acontecendo e nos vai trasladando a propia comunidade. No caso de Couso, chegaron á conclusión de que era unha comunidade, estos son os tres proxectos que se están desenvolvendo no marco deste proxecto europeo. Un deles traballa ao redor da arcilla, nos ao redor dos comuns da terra e outro dos proxectos ao redor da auga.
todos os artistas teñen que plantexar unha solución baseada na natureza cando plantexen a obra relacionada con isto. Couso que, de alguna maneira, chega á conclusión de que son unha comunidade de montes moi coñecida a nivel internacional no campo especializado dos montes comunais e tamén do espazo de pensamento e do campo teórico dos comunes, pero non tanto pola comunidade en xeral, tanto pola comunidade máis próxima como pola xente que está no seu territorio de influencia. Nin coñecen o proxecto, nin todo o que aí se desenvolve, que é moi amplio, un proxecto amplísimo que traballa coa multifuncionalidade do monte desde unha perspectiva productiva puramente, pero tamén cultural e educativa. Teñen, además, un proxecto de, un intento de autoabastecerse tanto a través dun proxecto de autonomía na electricidade como da xestión da auga. Teñen un proxecto integral de desenvolvemento comunitario onde pretenden ser autónomos, esa é a súa utopía de vida, e cara aí camiñan e van camiñando ben, realmente están sendo capaces de poñer en marcha proxectos de todos estos campos da vida, cada un na súa medida e con a súa profundidade, pero están facendo. Entón, eles necesitan visibilidade na sociedade en xeral, necesitan que haya un maior coñecimento do que están supoñendo hoxe as comunidades de montes para a vida das persoas, pola propia prevención de incendios, pero tamén pola propia preservación das formas de vida desos territorios e desas comunidades, e tamén de como esas formas de xestión que les teñen e que preservaron desde tempos tan ancestrais ata hoxe, e como esas formas de vida e de xestión do monte poden ser útiles tamén para o futuro que temos por diante, que non é moi halagüeño. Entón, de alguna maneira, eles situaron aí a súa problemática e tamén o relevo xeracional. Están preocupados por que pasa cando as persoas que realmente están agora mesmo tirando deste carro non estén. Entón, teñen estas preocupacións e esos son, digamos, os obxectivos que nos plantexamos agora en esta segunda fase, que na que estamos agora, en donde invitamos a un artista internacional, porque nos parecía importante, polo tema que vos comentaba da visibilidade, que a persona que traemos xa traiga consigo un espazo, me repito la palabra, un espazo visible ancho, e invitamos a un artista que de alguna maneira pensamos que pode axudarlles a atravesar todo este proceso e chegar a crear unha obra que dé resposta a este reto que non é pequeno, non? En este sentido, evidentemente hai un montón de criterios que atravesan. Antes alguén falaba da curaduría, e de todos os criterios que se despliegan cando ti tes que buscar e plantexar unha proposta dun artista que vai a traballar en un contexto como este, onde ten que facer unha obra baseada na natureza, sostible, de proximidade, traballar coa comunidade, porque ora de novo se abre outra vez outro proceso de mediación. Nos levamos 6-7 meses traballando, agora se abren outros meses donde a artista vai a estar traballando con todas estas persoas da comunidade de montes para ir definindo que vai a facer. E en ese que vai a facer, me pareceu interesante traer unha pregunta que hubo na xornada que tivemos en Couso, que alguén preguntaba que pasa se non lles gusta a obra, aos comuneiros e as comuneiras. Non estamos falando de gustos, estamos falando de un proceso donde se plantexan uns obxectivos e donde se busca un mecanismo que intente aproximarse a esa resposta, a ese obxectivo. Nos non vamos a resolver a través dun proceso como este unha problemática tan grande, ni creo que ningún proxecto cultural vaya a conseguir resolver ningún dos problemas da vida que temos, pero sí nos pode axudar a atravesar procesos que contribuyan a eso e tamén a ter resultados que contribuyan. Creo que estamos contribuindo, somos unha parte máis dun ecosistema moi amplo que pode contribuir a transformar as formas de achegarse aos grandes conflictos que temos hoxe diante de nós.
Entón, bueno, pois a resposta é esa, non sabemos se lles vai a gustar ou non a peza que se vaya a facer, porque tampouco sabemos en que se vai a materializar, pero non se trata diso, sino do que se trata é de abrir un proceso de investigación que a eles lles traiga novos coñecimentos, que eles abran novas conversacións entre eles, que se plantexen outros retos que igual non os tiñan na súa cabeza, pero que poden ser relevantes dentro da comunidade. Dicir, se trata de abrir conversas entre eles, con outras persoas que traballan noutras comunidades de montes, bueno, como comentabas ti antes, en Corcubión, abrir esas conversas para chegar a un lugar que non sabemos cal é, o saberemos dentro de uns meses, e isto é un proceso vivo e aberto. Como vou de tempo? 4 minutos. Vale. E a última fase, que terá que ser a finais deste ano, pois xa o rematar esa peza, esa obra que pode ser calquera cousa. Tamén tivemos esta conversa outro día, que isto tamén me gusta traelo aquí por compartir con vos un proxecto de mediación, pero que está máis situado igual no mundo da arte, pero que ao final tamén os dispositivos que se plantexan pois moitas veces están moi próximos a moitos dos dispositivos que vos estivechedes comentando aquí hoxe pola mañá, no? O sea, esta obra de arte pode ser calquera cousa. Pode ser un proceso, pode ser un libro, pode ser un podcast, pode ser un mural, pode ser un documental, pode ser unha escultura, pode ser unha instalación, pode ser moitas cousas. Entón, bueno, pues, dentro de un ano, máis ou menos, pues, saberemos a que conclusión chegamos. E bueno, creo que xa respondín á pregunta de si pode a cultura axudar a imaginar novos horizontes. Eu creo que radicalmente sí, e creo que o estamos facendo día a día, con todo o que acabamos de contar aquí e tantas outras cousas. Para min os artistas son persoas que axudan a abrir novos mundos, e creo que sempre van por diante da vida e sobre todo da política. Se hoxe analizamos as investigacións artísticas de hai 20 anos, pues, moitos artistas estaban xa falando do que hoxe estamos practicando desde as administracións públicas. Entón, os retos, me sumo a Andrea co tema da diversidade, creo que é un tema esencial nos nosos proxectos. As políticas do tempo, que me gustou moito esa forma de expresalo. Eu, como nai monoparental, pois vos direi que é bastante complexo, no? Poder entrelazar a vida e o traballo. Invertir recursos nos procesos, pero tamén nas métricas que falábamos antes. O sea, necesitamos métricas para medir e para saber que temos que medir deste tipo de proxectos e como facelo para poder falar de resultados, porque ao final, nos guste ou non, a administración pública sempre vai a pedir resultados. Creo que aí hai algunhas administracións, entre as que está a Diputación da Coruña, que xa ten avanzado en este sentido. Creo que é moi importante a continuidade, que isto é un reto, é dicir, ser capaces de poder ter convocatorias a 4 anos como existen en outros campos de coñecimento e tamén en outros países, que estos proxectos sexan de código aberto, é dicir, que sexan replicables e que calquera poda coller o coñecimento producido en todos estes procesos para trasladalo a outros proxectos, outros procesos. Non sei como sentides vos, pero eu sinto como que hai unha turistificación da vida cultural. O sea, creo que aí temos un problema. E logo, pues, que a cultura é un ben esencial e que necesitamos que así sexa tamén e se traduza nos orzamentos públicos, nos xerais do Estado e nos de todas as estructuras públicas. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias aos dous. Un pouco tamén para... Bueno, o sea, dúas cuestións. Unha, eu sei que creo que fai falta, é necesario
un cambio de políticas públicas a nivel da Xunta, a nivel cultural, porque se eso non se dá, non vamos a poder amplificar moitos destes elementos que estamos falando, entón eu creo que urxe tamén. E logo despois tamén, e só por situar tamén un pouco do proxecto europeo, porque falaban tamén aí un pouco de financiación, entón para solo comentar 2 puntos que mellor tamén poden resultarvos interesantes, acaba de sacar a Comisión Europea dentro do seu programa, digamos, o programa que traballa en cultura é Creative Europe, ¿no? Eses son as fontes de financiación para a cultura. Logo hai Horizon 2020 ou outros, Horizon 2020 sería para a ciencia. Do de Creative Europe teñen unha convocatoria para proxectos de cooperación ou para plataformas, por exemplo. Nos este era de cooperación e acaba de sair o plazo. O plazo remata, que además, claro, remata o 30 de xaneiro. Decirvos, para aqueles que vos interese presentarvos, son competitivas, a nos deron 93 puntos sobre 100, o sea que, vamos, foi moi ben valorada, estamos moi orgullosos. Foi moito traballo, tamén vos lo digo, antes quen queira meterse neso, que ten que asumir que son 2 meses de traballo, vale? 2 meses a xornada partida de traballo. Digo porque, se non hai esa capacidade, mellor non presentarse, porque é perder o tempo. É exixente porque son 75 páxinas que hai que cubrir e logo temos que ter cuidado, cando falamos moitas veces, no, cando ves proxectos, claro, ten que ser obxectivos e teñen que ser obxectivos realistas, no? Obxectivo 1, vamos a cambiar a modelo productivo de Galicia. Sabes que é mentira. No, entón quere dicir, ok, e xa solo eso, mellor. Vamos a incidir nos modos que ten este territorio de atender o seu lugar. E logo, vale, logo vas a ter que medir como, pero quero dicir que sexamos concretos, cal é o obxectivo concreto. Ten que ser, como decía Natalia, ten que estar alineado coas políticas da Unión Europea, ¿no? Con New Green Deal, bueno, etcétera, esas tedes todos, non tedes problema. Ten que estar alineada con esas políticas, vai todo moi na línea de transición ecosocial, etcétera. Nos aquí temos todo un poder con todo o tema de medio rural, porque eso está moi demandado, e a relación que temos sociedade tamén territorio. Entón, eso vai a gustar moito. Logo, en principio, son das de escala pequena, que o que nos presentamos son para 3 países. Simplemente necesitas que sean 3 países. E 200.000 euros de presuposto, que tens que aportar en torno a un 20%, dependendo, ¿no? Aí é interesante e aí hai que ser hábiles, claro, que eu creo que tamén un pouco a potencia que ten as redes tamén, ¿no? Bueno, pois se eres unha institución máis pequena, alíate cunha diputación ou cunha universidade. Entonces, ao mellor, esa institución máis grande é a que pode presentarse porque ten músculo financiero e logo outra entidade colabora con esa outra institución. Digamos, eses dous... E logo, despois, o que hai que facer... Claro, digamos, todas as accións teñen que estar vinculadas. Se ti tes un obxectivo, eses obxectivos se desenvolven unhas accións e os públicos atenden a estas xornadas, a estas actividades, ¿no? Se divide por work package, que son paquetes de traballo. Entón, pois, que sei, un paquete de traballo é comunicación. Que se vai facer nese paquete de traballo? Outro paquete, coordinación, que é a coordinación de todas as entidades. Outro paquete, por exemplo, nos co proxecto de Art Living Lab, aí era paquete de coordinación, outro paquete de traballo, os Living Labs, que son os procesos participativos, como que estivo contando Natalia, os que se dan nos outros territorios, outro paquete de traballo, outro work package é o desenvolvemento do proxecto artístico e de experimentación, e logo hai outro tamén de comunicación. Entón, esas accións se engloban dentro desos paquetes máis amplos. E o que hai que facer é que vayan moi enlazaditos. Entón, claro, aí é onde te pillan. Porque, claro, cando somos logo despois, como temos esta grandilocuencia, no, pero, claro, vamos a cambiar o sistema productivo galego. Sí, ya, como? Entón, empiezas a ver accións. E logo os públicos, claro, públicos. Vamos a traballar con a xente interesada. Ya, e quen son? Entón, tens que atender aí. Entón, por exemplo, eu poñía, que digo, que hai veces que ni sequera nos, como non nos valoramos, claro, por exemplo, vas a un bar, e ti no bar vas a contar, estás facendo isto, tío, ponlo. No, es que son mecanismos de comunicación, son mecanismos de comunicación informal que se dan en espacios cercanos ás comunidades.
Ya está, eso estamos facendo. E é un elemento clave que diferencia o que fai a mellor unha gran consultora. Entón, ese é un elemento tamén diferenciador. Entón, desde aí dis, bueno, desde aquí estamos trazando estes lugares de encontro, Entón, ven que hai unha estrategia clara. Claro, o que non podemos é, no, como ir soltando, bueno, isto aquí, o xa aquí, isto, no. Que vai orientadito, porque así ves que vas chegando a estos obxectivos. Que non quere dicir que os proxectos europeos funcionen perfectamente. A ver, que logo despois tamén a redacción digo de cara a conseguir esa financiación. Porque creo que son espacios moitas veces nos peleamos, vamos a convocatorias moi pequenas. Eu, de feito, creo que deberíamos de, como sectores culturales, negarnos a ir a convocatorias de 2.000 euros, porque é insoportable logo o trámite burocrático e perdes máis tempo no trámite burocrático moitas veces que na propia axuda que che dan. Entonces, vayamos ao tiro, atendamos ben a esa convocatoria que nos dá certa capacidade e entón desde aí logo podemos facer tamén cuestións máis ambiciosas. Tamén o digo, cada un dependendo un pouco do mellor das situacións nas que se movan, nas asociacións ou nas entidades nas que este, no? Pero creo que sí que temos que superar tamén ese medo a facer outros proxectos de outras escalas que sigan relacionándose con nivel local, pero que a vez xere un pouco ese salto de escala. E nada, e aí xa paro por un pouco por si podía ser relevante, porque además que está aberta, vaya. E nos pagáramos aí tamén un consultor que nos botaba unha man, e entón lo que nos facía era lía o proxecto e dicía, isto cambia, isto mellora, e logo traballas aí, isto mellora, pero vamos, dá tute, tamén me lo digo. Pero bueno, é bonito, abrimos así o turno de debate, non só centrado nesta cuestión, sino do que levamos facendo na necesidade de tecer alianzas desde as redes e na necesidade de tecer alianzas, porque tamén outro dos elementos, e paro, que se non parece que dou a charla eu. Claro, cando falamos do impacto da cultura, claro, nós o que necesitamos é tamén tramar esas alianzas, porque entonces cando decimos, cando aí se vai ter esa valorización, se non solo nos relacionamos entre nosotras mesmas e además, claro, o mellor non nos queda máis remedio que estar aquí, pasar o día aquí. Mira, por lo menos comida temos, ¿no? Que hai comida e logo, bueno, pues e somos todos moi teatreros, entón temos tamén moito, ¿no? para entreternos tamén no día de hoxe, ¿no? Pero que é necesario, claro, que tramemos alianzas con outros espacios, ¿no? Non só nos mesmas, sino eso, pues con universidade, con cooperativas, con comunidades, con outros, ¿no? Porque desde aí eu creo que vai axudar a soster tamén os nosos traballos. Entón, bueno, eso, ahora sí. Alguna pregunta? Sí, yo igual solamente quería comentar, porque era una de las preguntas que me hiciste en cuanto al territorio, ¿no? En Galicia, cuál era uno de los mayores, ¿cómo era? Sí, el hecho de que cuesta mucho ir de lo rural a una ciudad, ¿no? Y entre ciudades pues hay más comunicación mucho más directa, ¿no? Tenemos vías un poco más rápidas, ¿no? Entonces, sin embargo, pues para ir de la ciudad a lo rural tenemos caminos de cabras, pero claro, el contacto entre nosotras ya no es solamente pasar por una ciudad para luego volver a otro camino de cabras, sino que a veces también tenemos que cortar a través, entonces son caminos de cabras por caminos de cabras, o sea que igual un recorrido que son 50 kilómetros lo hacemos en 2 horas y media, entonces sí que eso es una de las dificultades de conexión entre nosotras mismas, pero a pesar de eso sucede. Ha sido más fácil cuando hemos hecho una acción a través de Aldear que viniera gente de otros pueblos que no que viniera gente de la ciudad también, que también vino, ¿no? Gracias. Bueno, eu quería un pouco indagar o que nos falaras, Natalia, porque, o sea, sobre o proceso de traballo que estades levando en relación á produción de, o sea, con ese objetivo, esa finalidade, ¿no? de producir unha obra que xa sabemos que poderá ser de moitos, bueno, tomar moitas formas concretas ou abstractas, pero a mí, o sea, o digo tamén por compartir un pouco procesos de traballo, aproveitar que, bueno, pues que estás aquí, igual os podemos facer tamén comuns.
Porque unha tensión que nos temos en Terra Creativa ou con Monte Cambeiro é que é un espazo que é distinto, ¿no? Porque é un espazo de... o sea, en realidad non ten unha comunidade como unha comunidade de montes, é un espazo só de 2 hectáreas, un pouco máis pequeno. Vos estades en un espazo inmenso que de feito é un espazo productivo. O sea, sabendo que hai moitas diferenzas, pero unha das tensións que, por exemplo, a mí me aparecía era a cuestión de... pasaba tamén na conversa con un dos artistas, ¿no? Previo a iso, ¿no? Eu teño a sensación de que non queremos que o espazo se converta na especie como de... vou a caricaturizar, ¿no? Como unha especie como de parque temático, de esta idea así de vou ao monte a ver unha peza artística, ¿no? Entón estamos traballando moito en esta idea de o vínculo co monte en base a pasear o monte, apreciar, digamos, como atravesar outras sensibilidades, ¿no? E mesmo incluso nos diálogos cos distintos, digamos, asentes, sí que estamos como poñendo un pouco énfasis en non queremos introducir nada no monte que sexa un residuo, entre moitas comillas, o sea, que poña algo no monte que ao final sexa un residuo para nós e para os outros que habitan no monte, ¿no? Ou outras. Entón, bueno, non sei moi ben se este tipo de cousas está surdindo nas conversas. Eu creo que eso vai a empezar a suceder. Ata agora o que fixemos sobre todo foron, bueno, pues, conversar sobre a relación que eles teñen e elas co monte, que é moi distinto porque hai xente que é comuneira e que traballa no monte, que ten o seu salario ali, hai persoas pues, que pasean, que teñen memoria, que contan historias, que recoñecen pues, os nomes dos diferentes lugares que compoñen ese territorio. Quer dizer, aí hai tantas capas de coñecimento e de sensibilidade tamén distintas. Paseamos polo monte, nos mollamos, bueno, nos puxemos como pitos tamén no monte. Eu creo que esa tensión da que ti falas, eu apreciei nunha das últimas xornadas que tivemos, donde estivemos xa traballando, bueno, pues con metodoloxías destas de grupos pequenos, ¿no? Despois de xa ter feito as saídas e ter tido outras conversas, estábamos xa intentando concretar e aí empezou a haber tensión porque se empeza a visualizar a materialización, ¿no? O de que vai a pasar, que queremos, ¿no? Que quero eu. Entón, bueno, eu creo que aí hai que conversar moito sobre esa pregunta que lanzou esta persona en aquela xornada, que a mí me pareceu superinteresante, ¿no? Que dende esa pregunta que aparentemente é super inocente e non o é, quero decir, claro, que pasa se non nos gusta, ¿no? Pues, ese non nos gusta contén tantas preguntas, ¿no? Non introducir un elemento novo, nin un residuo, ni algo que sexa incluso un elemento a nivel visual rompedor con unha estética, ¿no? E unha armonía que xa é en sí mesmo o entorno natural, ¿no? Entón, todo iso forma parte tamén de a que artista invitas, ¿no? A facer ese proceso, é dicir, que sensibilidade traes, con que experiencia e con que background atraes, ¿no? Porque, obviamente, entrar en un proceso de traballo con unha comunidade que además xa funciona como comunidade, están acostumbrados a tomar decisións de forma colectiva, teñen asambleas, votan, aínda que hai un liderado forte, que tamén é así, pero están acostumbrados a ese tipo de procesos, ¿no? Entón, non teño unha resposta, pero sí que está empezando a abrirse eso. E, bueno, eu espero que a persona que convidamos, que non o podo decir públicamente porque non está anunciado todavía, ou sí, podo, sí, non pasa nada, se me dá permiso el jefe, yo, invitamos a Asunción Molinos Gordo. Claro, Asunción aí trae unha experiencia con ese tipo de procesos grande e eu agardo bueno, pues que ese proceso, aínda que teña moitas aristas, no, e moitas conversas, se vaya dando. Eles tiñan claro que querían un documental. Por exemplo, na última xuntanza que tivemos antes de plantexar a artista, querían un documental. Pero xa hai un documental producido sobre montes comunais ben extenso que de alguna maneira retrata moi ben a realidade que igual eles querrerían retratar a través das persoas que conforman Entón hai que valorar
si eso é necesario ou non. Quero dicir, non é unha porta que se pecha, non? Pero hai que abrir unha conversa sobre si é eso o que fai falla ou si son outras cousas que leven a outro tipo de procesos de reflexión, non? Ademais, tendo en conta a obra desta artista, as súas obras están compostas por procesos de reflexión e de investigación moi grandes. Entón, falaremos en decembro de 2024. Creo que hai tamén que vivir esa frustración, ¿no? Tamén supoño que haberá que adiantala tamén a esa comunidade, ¿no? Porque a mí tamén, así, noutros procesos tamén participativos, tamén dentro da línea de concomitentes, que estamos facendo tamén outro no Parque do Pasatempo, claro, aí hai esas expectativas e hai que cuidalas, e logo cada un se imagina a súa obra, e é interesante, claro, que así se ocurra, porque eso quer decir que estás vivindo ese proceso tamén participativo, ¿no? E logo hai a tensión de que, claro, se queremos que todo o mundo este contento, ao final o que terminas facendo é unha rotonda, ¿no? E é o que estamos subindo, ¿no? Digamos, desa idea do rotondismo, porque ao final, claro, terminas sendo tan blandita, no, porque claro, non queres molestar a un e a outro, entón non te final nada, e a estética pola estética, que ao final tampouco te chega a pelar nada, pero claro, así parece que todo o mundo queda contento, ¿no? Contenta, ¿no? Nesa idea, entón eu creo que, bueno, pues haberá que vivir certa frustración a veces, tampouco nos pasa nada, somos capaces, no, digo... Sí, sí. Un pouco como que se poñe ese obxectivo justamente para atravesar ese proceso. Quizás me preguntaba máis se o obxectivo podería ser, o sea, dubidaba ou puña interrogante sobre a idea de sobre a idea de obra, ¿no? Entón, ás veces a mí me gusta pensar que o que poñemos e o que chegamos son ferramentas, ¿no? Sí, ferramentas sí. que van a mesmo ir transformándose e que esta cuestión da obra ou da obra de arte, ¿no? Que claro, que unha cousa ou é unha forma de nomear eso ao que se chega, igual con unha especie un pouco viciada e con unha especie de perigo anteposto, ¿no? Sí. Entón, bueno, era como meter a dúbida aí sobre como nomeamos as cousas, ¿no? Estou de acordo. E de feito, un dos exemplos que contamos de Asunción, que todavía non estivo con eles, foi un proxecto que ten dun restaurante, no? Que en realidade, pues, efectivamente, non é unha obra, no? É un momento onde suceden unha serie de cuestións en un lugar e en un tempo dado, no? Entón, sí, tes razón, porque ao final somos nós a veces os que coa linguaxe que usamos tamén estamos condicionando, non? E era bonito ese día tamén, no, que falabas, no, de cando presentaron o traballo de Asunción, que eu estaba acompañando tamén a Natalia, porque logo a través de mostrar os traballos de Asunción, como este de restaurante, claro, empezouse a falar da cuestión da alimentación, da produción alimentaria, como se compartía, no, o que ocurría en Exito, que ocurría ali, entón, claro, ao final solo se abriu ese debate e ainda non estaba feita a obra, simplemente era visualizando ese traballo. Entón, é como unha excusa, ¿no? Digamos, como un disparador. Pero as necesidades que temos tamén de que quede algo e que ese algo parece que só pode ser ou se non queda dese xeito non foi nada ou aí non acontecido nada. Totalmente. Que ten que ver tamén con eso de como se valoriza, ¿no? As cousas. Sí. Complicado. Por aí, sí. Eu quería facer un apunte con respecto, non, ao tema de pedir este tema das axudas que estabas comentando antes, non, de aliarnos sempre con alguén máis grande. Eu tamén quería convidar, dende a humildade absoluta, non, as institucións tamén a aliarse coas pequenas, no sentido de que estamos falando de autoxestión, que hai asociacións que están pendentes de sobrevivir moitas veces e de que estamos falando desta dificultade de non estar cobrando moitas veces por esta solicitación continua de axudas, desa frustración de que moitas veces non chega, entón tamén facelo a inversa, non? Porque tanto as colectivas como as asociacións, como as artistas, non, dos territorios coñecen moi ben o que fai falla. Entón, bueno, ese tema de conectarnos como dun lugar a outro. Simplemente facer ese apunte porque creo que nesta sala hai moitas persoas, tanto de institución como artistas, como asociacións, que creo que bueno, que ten que haber esa comunicación paralela. Nada. Pues si vos parece, vamos a comer e vos decir tamén anda para que saiba desde a Diputación, digo por si tamén queredes que tamén falar de algúns proxectos que se podan presentar ou algo así. Está aí Xavier Campos, logo está tamén na actividade, pero non lo digo porque vayáis a vasallar, me refiro
No, y también Sabela Ramos, que anda por ahí, por si tenéis algunhas dudas técnicas, no digamos, non son o eje del mal, los hai peores. E os peores son os que non están, que eso é curioso, ¿no? Porque ás veces é fácil tamén facer esa crítica, claro, e uns están e outros non están, entón é relevante tamén saber que non están, E non me refería ni por aplaudirles ni nada, simplemente era por máis por unha cuestión si hai algunhas dudas de como presentar algúns proxectos, alguna cousa, que tamén a xente está aquí, tamén entendo que tamén a disposición tamén para esa pequena conversa que se poda dar aí, pero vamos, que a idea é comer. Entonces nada, vamos a seguinte parte, vamos a comer, comemos ata as 4, logo despois temos un pequeno vídeo porque non nos pudo acompañar Nicolás Barbieri, ele é moi interesante, profesor da Universidade da UOC, e ele fixe un estudio, bueno, xa non lo conta logo, pero así tamén para que non vos vayades e volvades, é moi interesante porque cando falamos de participación, claro, parece que é sempre posible participar, e está moi condicionada pola renda, ¿no? Os recursos económicos. Tamén donde residas ou non, en función da renda, podes dedicarte ao mellor a dedicarlle un día a participar ou non, ou pues, moitas veces os problemas que hai, pues, cando se fan os encontros participativos, que se fagan de tarde, Natalia os que vai ás 8 ali a couso, pero claro, tamén logo lle implica chegar a unha a Coruña. Entón, claro, hai unha cuestión onde, bueno, e os meus dereitos laborais, bueno, pues todas estas tensións, ¿no? Que hai que situar aí. Entón, bueno, é interesante, e fixe unha enquisa tamén, logo xa nos conta el, moi interesante sobre participación, porque moitas veces cando pensamos en participación cultural, claro, pensamos, bueno, quen consumiu un libro, quen comprou un libro, quen foi ao teatro, pero claro, logo nos olvidamos quen foi ás clases de pandereta, quen foi ás clases de baile, no? Entón vemos como a participación cultural é moito maior, no? Do que a veces a priori pensábamos, que só que é ese sesgo da alta e baixa cultura. Entonces, eso nos permitirá, bueno, como un pequeño marco, e logo despois con Adela e con unha dinámica que nos trae, bueno, pois a idea é un pouco, e vai xogar con esta idea de aterrizar, só lo fago así para tamén animarvos para que quededes, pero non é o juego de, ¿no? Como era este, a de jugar, é un poquito, ¿no? E entón vamos a facer unha parte así participativa para ver, tamén pensar, como os dereitos culturais poderían axudar a mellorar ou a mitigar aquilo que estivo falándose ao longo da mañá, pero sobre todo tamén, esperad un pouco para aí, que logo falades despois, esperade por aí. Sí, é que digo porque sabes que pasa, que logo perdemos o fío, que non sodes conscientes, pero claro, vas escoitando un ruxo, no, e non digo que estiveras facendo moito rato, pero digo só un segundiño que terminamos. Claro, porque sabes que pasa, que se non a mi cabeza va... E entón aquí vamos, como os dereitos culturais, ¿no? Nos poden axudar a ampliar ou mellorar ou mitigar aqueles elementos que, ¿no? Fomos detectando gracias ás vosas conversas, pero sobre todo algo que tamén que podemos contribuirnos, que eu creo que tamén é interesante para que non saíamos tamén con esta idea de frustración que moitas veces pasa destes encontros, claro, que dices, claro, por culpa é dos políticos, ya lo sabemos, ¿no? Pero e entonces, claro, como pode sernos que podamos axudar a mellorar, ¿no? Mitigar aqueles elementos que tamén detectemos. Entonces, bueno, eso, que logo continuamos, así que imos comer, que comemos aí á esquerda e logo a 6 volvemos pa aquí, vale? Así que nada.